Nesta primeira metade de legislatura, o BNG leva presentadas ao redor de 60 mocións encamiñadas á creación de emprego, o benestar social ou a protección do medio ambiente. Propuxemos acordos para garantir a suministración eléctrica a aquelas persoas con escasos recursos. Solicitamos a construción dunha escola infantil que foi aprobada por unanimidade e que seguimos esperando por ela. Tamén solicitamos, exiximos, mellor dito, a creación dunha segunda praza de pediatría na Pobra, no Centro de Saúde da Pobra, entre outros, non? Traballamos tamén en facer un concello máis habitável, máis vivo, e propuxemos zonas 30 con plataforma única, propuxemos a creación de unha bolsa de alugueiro de vivendas. Tamén no eido cultural teñen impulsado numerosas iniciativas coa defensa do galego como eixo común, así como na promoción da participación cidadá na política municipal. Critican que o Goberno non leve a bo porto o traballo desenvolvido polos nacionalistas, posto que non se executan sequera as mocións aprobadas en pleno. O BNG ven a denunciar o incumprimento por parte do Goberno local dos acordos plenarios e a súa escasez, a súa incapacidade para atopar consensos, pactos e acordos que non sexan aqueles que lle interesan a seus propios intereses. Por todas estas razóns, o BNG levará unha moción ao pleno da próxima semana solicitando a reprobación do equipo de goberno e o cumprimento dos acordos plenarios.